tal? ¿Cómo están? Bienvenidos otro día más a Vigo a Debate. En Localia Televisión Vigo se cumple este mes de febrero, el pasado día 10, se cumplen 3 años desde la aprobación de la reforma laboral. Una reforma laboral que ha sido muy polémica, muy protestada desde los sindicatos, sobre todo porque ha sido una reforma laboral que los datos, y haciendo balance sobre todo estos 3 años, pues nos dejan menos parados, cierto, pero también nos dejan menos ocupados que en el año 2012 cuando se aprobaba esta reforma laboral. Vamos a analizar algunos de los datos. Según los datos de la encuesta de aprobación activa, en el primer trimestre de 2012, el momento en el que se aprobaba esta reforma laboral, el número de ocupados ascendía a 17.765.100 personas. Una cifra que se había reducido en 196.000 trabajadores en el último trimestre del pasado año, de 2014. En cuanto al desempleo, se pasaba de los 5.667.900 parados a principios de 2012 hasta los 5.477.700 parados de los 3 últimos meses de 2014, es decir, 210.000 parados menos. Eso sí, también esta reforma laboral dejaba muchos puntos conflictivos, algunos relacionados precisamente con los convenios colectivos, con la negociación de esos convenios colectivos, dejaban en el aire cuestiones que incluso llegaron a los tribunales, como por ejemplo la ultraactividad, que el Tribunal Supremo decía hace muy poquito que debía de ser indefinida, mientras que la reforma laboral observaba que tenía que ser de 1 año únicamente. Y en definitiva, bueno, pues una reforma laboral que ha hecho y ha provocado reacciones de todo tipo. Hace muy poquito Fátima Báñez, la ministra de Empleo, decía: lo más importante sobre la reforma laboral es que funciona, que está creando empleo, que está haciendo que 1.200 personas cada día encuentren un puesto de trabajo en nuestro país y está iniciando la recuperación con creación de empleo de mayor calidad cada día. Bueno, pues sobre esa calidad del empleo que se está generando, sobre si es cierto o no que se está generando nuevos puestos de trabajo y sobre qué es lo que ha supuesto esta reforma laboral en estos 3 años para el panorama laboral, para el empleo en nuestro país, pero concretamente aquí en Galicia y sobre todo en Vigo, pues para hablar sobre todo esto tenemos hoy a los secretarios comarcales de los 3 principales sindicatos. Nos acompaña por el sindicato CIGA, el secretario comarcal, Alberto González. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Buenas tardes, boa tarde. Bueno, benvido, porque é o primeiro programa o que ven, Serafín Otero está metido nesa carreira polas eleccións municipais. Benvido, moitas veces o veremos aquí, esperamos, dende logo. Nos acompaña tamén Amelia Pérez, secretaria comarcal de Comisiones Obreras. ¿Qué tal, Meli? ¿Cómo está? Hola, buenas tardes. Buenas tardes. No es nueva, ya veterana en este programa ya prácticamente. Y nos acompaña por el sindicato UGT Domingo Barros. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Buenas tardes. También es la primera vez que viene este programa, ¿no? Sí. Bueno, pues 2 novatos y una veterana que tenemos. Bueno, esperemos que bueno, nos sirva todo esto para analizar y arrojar algo de luz sobre, bueno, pues todos estos temas que planteaba en la introducción, ¿no? Es decir, una reforma laboral que en estos 3 años nos deja, y eso es lo que defiende el gobierno, efectivamente, menos desempleados, pero también menos población activa, algo que seguramente está provocado por la inmigración de muchos de los jóvenes, sobre todo, a otros países para tratar de encontrar, pues no un futuro laboral, pero sí un presente laboral, una salida profesional en condiciones. Alberto, ¿cuál es el balance que hacéis desde CIGA de estos 3 anos de reforma laboral? Pois nós facemos un balance moi negativo en xeral, porque creemos, non diríamos tanto 3 anos, como si 4 anos e pico, desde que foi unha primeira reforma co goberno na última etapa de Zapatero, e despois se fixo un ano e pouco despois, unha reforma que non deixa de ser unha rectificación con maior incidencia. La reforma. Exactamente, feita por Rajoy. E no fondo, o que se fixo con esta reforma foi intentar adelgazar o que os dereitos dos traballadores, porque o que nos vendían e o que nos decían era que con ese adelgazamento, por decir de alguna forma, dos dereitos dos traballadores, se iba a crear emprego estable, e nos repetían ese discurso, esa letanía como un karma, ¿no? Nos entendemos que, bueno, ao final os feitos e os anos nos deron a razón, que sempre defendimos que todo isto, no fondo, que pretendía era precarizar as condicións laborais, precarizar a situación, a negociación colectiva e despedir barato. E xa digo, os feitos nos remitimos, falando dos datos que tú antes comentabas, pero, por exemplo,
podemos decir, centrándonos aquí na comarca de Vigo, que nos últimos 3 anos a población ocupada baixou en 10.000 traballadores. Os cotizantes á Seguridade Social en un 5%, e poderíamos decir que o que é o paro real, o paro aumentou un 12%, falo desde o inicio da reforma. Un 12% significa case que estamos, dependendo, podríamos discutir se a EPA ou as enquisas oficiales entre un 24 e un 22%, que nos parece unha cantidad verdadeiramente bestial. Entón, ante eso, hai que tomar medidas, non solamente a cantidade de polo que respecta ao volumen de traballadores no paro, sino tamén o que significa isto no que é o tecido industrial da propia cidade. Estamos vendo como nós, como cidade, estamos caendo con respecto ao noso país, a Galicia. En Vigo representaba o que representaba e agora non temos o mesmo peso relativo no que é na economía do país, e o que significa tamén esta reforma laboral é o empobrecemento que houve na sociedade en xeral. Por exemplo, podemos comprobar como a día de hoxe, por exemplo, a maioría dos fogares, por exemplo, non chegan a final de mes, ou chegan con moita dificultade. Hai 8.000 fogares donde todos os membros están no paro, e tamén donde unha cuarta parte dos parados, os ingresos que reciben, que perciben nas súas casas, evidentemente, tanto son prestacións públicas ou axudas económicas públicas. Isto nos parece que é moi grave, sobre todo cando hai na nosa cidade 54.000 personas en risco de exclusión social. Todo isto hai que engadirlle o que significa tamén dentro das empresas a negociación colectiva e o que fixo esta reforma laboral, que foi, aparte de abaratar os despedimentos, baixándose indefinidos hasta 33 días, que na práctica non se aplica porque o que fan é aplicar todo despido obxectivo, porque lle sale moito máis barato, e como ampliaron os conceptos que tiene o despido objetivo, pois deciden despedir, e entonces despiden máis arbitrariamente e sale moito máis barato. Por lo tanto, sin entrar, podemos entrar depois máis polo miúdo en todo, pero, bueno, a nosa visión da situación actual é pésima e creemos que ten que haber un cambio de medida rápidamente. Apuntaba Alberto algo que también se ha dicho mucho en los últimos años. Ahora puede ser que haya algunos trabajadores más que en el año 2012, pero también la clase trabajadora es más pobre. Es decir, el hecho de tener un trabajo ahora no te garantiza el evitar caer en la pobreza, ¿no, Amelia? No, iso levamos dicindo ademais dende o inicio da reforma laboral, e eu sempre o digo, o que ti estabas apuntando, o feito de ter un traballo hoxe en día non significa que teñas unhas condicións de vida dignas. Por algo tamén neste país se está incrementando a desigualdade a pasos asigantados, e os escoitaba pola mañán un dato que a min me parece escalofriante, e decían que o porcentaxe de desigualdade neste país está en niveles previos á Primeira Guerra Mundial. O sea, estamos falando de 1914. Eu creo que outro día Mariano Rajoy non sei que lle facía unha interpelación no pleno do Parlamento e lle daba datos da situación do paro, de población activa, de baixada da afiliación, de incremento da desigualdade, dos fogares que non teñen ningún tipo de cobertura, de a pobreza infantil, e el decía que non sabía de que país lle estaban falando, que non recoñecía, evidentemente, o señor Mariano Rajoy, pechado na Moncloa, non sabe en que país vive, non sabe en que país vive cando todos os datos deste país van hacia o mismo senso. Nos sacábamos un informe, ademais estes días, con respecto á evolución do emprego do 2014 e as prestacións por desemprego. Cada vez a taxa de cobertura é maior, como ben apuntaba Alberto, cada vez son máis as familias que non teñen ningún tipo de ingreso, e as administracións, tanto a de Galicia como a do Estado, se inhiben por completo de darlle cobertura a esas familias con nenos pequenos, pero que ademais en Galicia, por desgracia, tamén temos que os datos de desemprego se comportan peor que na media do Estado. En Vigo, por desgracia, seguimos vendo que o paro sigue medrando, e en Comisión Sebreiras alertábamos fai uns meses de que tiñamos que sentarnos, tiñamos que falar seriamente de que futuro queremos para esta cidade. Nos apostamos pola industria, pero ollo, o decíamos e o seguimos dicindo, o futuro de Vigo non é o K9, o futuro de Vigo é a industria,
E entre a industria está o auto. Pero vale, Citroën ten o K9. Que pasa coas industrias auxiliares? De onde van a vir as pezas que se van a prover do K9? É un cúmulo de, como digo eu, unha tormenta perfecta, como apuntábamos, que se está xerando, e a realidade é que, por moito que nos diga a señora Fátima Báñez, que o máis importante é que funciona e que se está creando emprego, hombre, eu seguramente, para ela o tema de que funciona se refiere que está funcionando para os seus colegas, para as élites económicas e empresariales deste país. E o que se refire é que se crea emprego, porque, bueno, se crea emprego a tempo parcial, sustituindo por xornada completa, creamos emprego en precario, sustituindo por condicións dignas, e remato, e este fin de semana tamén salía un artigo que falaba de que está repuntando a contratación para maiores de 45 anos, pero cando leías polo miúdo, decía, está repuntando porque se lles está utilizando para cubrir determinados postos que requiren unha determinada especialización e se lles contrata de maneira eventual e de maneira precaria. O mellor se refiere a iso, señora Fátima Báñez, e ao crecemento do emprego. Tivemos un programa, non sei se lembras, aquí sobre o acceso dos maiores de 45 anos ao mercado laboral, e ese era un dos temas que tamén tratábamos, a temporalidade dese tipo de contratos. Domingo, dende UXT, como vedes o tema? Pois nós tamén facemos unha valoración certamente negativa. Negativa non, moi negativa. Porque tanto cando mes a mes coñecemos os datos do INEM sobre paro rexistrado, como cando cada trimestre nos facilita o INE, o Instituto Nacional de Estadística, os datos sobre a enquisa de poboación activa, non só se mira o dato de parados, non parados, ou ocupados, non ocupados. Hai unha serie de variables, como pode ser a taxa de actividade, a taxa de parados e paradas con prestación ou sin prestación, fogares, como mencionaba Alberte, sin ningún ingreso, etcétera, etcétera, etcétera. Todos eles son peores neste momento que no momento que se puxo en marcha a reforma laboral polo goberno do PP. Había que lembrar que con dous obxectivos moi concretos, decía daquela o goberno, decía daquela o señor Rajoy, que era rematar ca dualidade na contratación, é dicir, según parece, un dos seus obxectivos era acabar con unha figura de un empregado con todos os dereitos, con salarios moi bons, e outros sin ningún dereito, ese con emprego sin calidad, ese decían que era un dos obxectivos, e outro era o de crear emprego. Bueno, pois, a data de hoxe é perfectamente obvio, non fai falta botar moitos números, xa cas cifras que deu Alberte ou cas circunstancias que estaba expoñendo Meli, que a cousa non mellorou, nin neses aspectos, nin en ningún dos outros. No, de hecho, algunos estudios indican que a horquilla entre non solo eso, senón máis ampla. Efectivamente, non solo eso, senón que a evolución do desemprego é diferente polas distintas zonas do Estado. Coa mesma legislación, teóricamente con un empresariado moi semellante, non así o modelo de producción, claro, pero se vos fixades, trazando unha línea que veña desde Valencia ata Salamanca, atravesando por Madrid, de aí para arriba estamos falando de unhas cifras de desemprego de 14%, do 14 pico por cento, do 15 pico por cento, que eran do 9 ou do 9 pico por cento, ou do 10 ou 11%, no peor dos casos, estou falando de Navarra, País Vasco, a Rioxa, Cataluña, Asturias e Cantabria, non así o caso de Galicia, que xa estaba alto naquele momento. Bueno, pois, a evolución nesas zonas, ca mesma legislación, por eso digo, é unha maneira palpable, demostrable de decir que a nova normativa, que a reforma non é a solución para esta situación, empeoraron moito máis as cousas con respecto ao desemprego que na zona sur, que, váyame Dios, porque xa estaban peor que peor. Sí. Estamos falando de cifras de desemprego do 30 e tantos, do 60% en menores de 25 anos, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, eu creo que o goberno non acertou, pero o goberno levounos a unha situación onde empeorou moitísimo, sobre todo o que ten que ver co desexo das familias de seguir investindo, de seguir comprando, de mellorar o consumo.
E mentras eso non se soluciona, nos pensamos que a reforma laboral é unha IVA fundamental que está provocando a caída do consumo un mes tras outro, e por encima, nalgúnas comunidades autónomas, peor aínda. E dentro das comunidades autónomas, ollo, que tamén está habendo unha evolución moi diferente de todas estas variables das que falamos, entre as cidades galegas, por exemplo, industriais como Vigo ou Ferrol, e as cidades que non teñen ese carácter industrioso ou industrial. Por eso digo que a aposta que fai Meli pola industria, inequívocamente facémola todos, lóxicamente, porque ten un valor engadido que todos sabemos e todos coñecemos, pero ollo, porque son precisamente as dúas cidades de Galicia onde a industria teña un poder máis determinante dentro do sistema productivo, as que máis están a padecer esa situación neste momento. ¿A qué se puede ver esa diferencia, sobre todo entre las ciudades de Galicia, esa diferencia entre A Coruña, Vigo, Santiago? Sobre todo porque a base económica das cidades ven determinado un pouco do modelo que teñen económico, non? A Pontevedra, unha cidade máis administrativa, máis dedicada ao sector servicios, por poner un exemplo así cercano, e Vigo, unha cidade industrial, eminentemente industrial, aínda que se quera cambiar este modelo, e a xente que intente entender que o modelo de servicios é un modelo que se pode camiñar, nos entendemos que non, están errados, porque nos temos que ir apostando un pouco, que falaba antes Meri, que estamos falando, non? Aquí, que nos temos que ir apostando polo que somos e polo que nacimos, e somos unha cidade eminentemente industrial. Si é verdad que temos eivas, moitas eivas, e eu creo que non podemos solo centrarnos na automoción e no naval, hai que diversificar o que é o sector industrial, porque senón, falando claro, se mañá se nos terra o grifo de Citroën, apaga e vámonos. Pero si é verdad que o que non vale todo, o que non vale todo. Precisamente o crecemento de Vigo veu determinado por a industria de automóvil, a industria tamén pesquera, a industria conserveira, sobre todo, e o sector naval. Esos foron os pilares que fixeron que, de repente, a metade do século XX, esta cidade tivese unha explosión demográfica tamén. Claro, pero seguimos dependendo diso, non cambiamos, non evolucionamos nada. Non evolucionamos, pero non solamente eso, sino que al final creo que nos estamos volvendo hasta esclavos un pouco desa situación, no sentido que, por exemplo, no sector da automoción, estamos vendo como ahora, recentemente, estamos vendo como auga de maio que nos caíra o K9, cando xa sabíamos que o K9 viña para cá, cando había xa estudios en moitas empresas do sector da automoción xa traballando para o K9 e nos estaban vendendo a empresa e nos estaban vendendo públicamente de que cuidado, que se non se baixaban e non se precarizaban as condicións, non viña o K9. E que se fixo vindo o K9? Vale, fixo Vigo K9, perfecto, dá traballo, pero que pasa con todo isto? Que ao final o que se fixo foi que se flexibilizou con muitísima xornada, horarios, precarizouse a xornada, agora hai traballadores que entran e cobran menos que o salario máis baixo de Citroën, e todo isto non só pasa en Citroën, isto todo irradia a todo o sector da automoción. É dicir que aproveitando que o Pisuerga, como dicen os casteláns, pasa por Valladolid, pois entonces fixeron unha desfeita no que son os dereitos dos traballadores. E todo isto ten que ver co que falábamos nun principio da reforma laboral. A reforma laboral se aproveitou todo isto para coller e dicir, agora é o momento. E depois hai un sector que me gustaría mencionar, que se deixa moitas veces aí, que é o sector naval. E o sector naval é un sector que está olvidado, pero é un sector que non podemos esquecer, que non hai moito, nos vendían que aquí viñan os floteles, e que os floteles era pouco menos que a panacea de todo isto. E estamos vendo en datos a día de hoxe que, por exemplo, en 5 anos, onde había 10.000 traballadores no sector do naval, a día de hoxe hai 1.500, e neses 1.500 estamos contando ETTs, empresas auxiliares, e o que se refire solamente ao traballo do flotel, estamos falando de 600 postos de traballo, e precarios, Meli, hai unha palabra que eu penso que se ve utilizando moito últimamente como xustificación para prácticamente todo. É a palabra competitividade, non? Que é unha palabra que eu penso que se pervirtiu en certo modo, non? Nestes últimos anos. Nos lle chamamos dumping social, porque cando nos fan o anuncio de hai que aproveitar a competitividade de Galicia, norte de Portugal, nos están dicindo o norte de Portugal e os portugueses teñen un salario máis baixo, se Galicia quere seguir sendo competitivo ten que rebaixar os salarios, e para nós iso supón un dumping social. Estamos dentro da comunidade europea, supoño que para todo, ou simplemente para impoñer os postulados da troika, pero para as condicións de traballo
non estamos dentro da Unión Europea. Entonces, ese é un problema. Dai tamén o que apuntábamos, e bueno, e propoñer exemplo tamén o tema do auto. A maioría das empresas do auto teñen xa empresas no norte de Portugal, pero que ademais co tema famoso do K9, aparte de precarizarse as condicións inicialmente de Citroën e que agora se lle vai a pasar, como digo, o rodillo o resto das empresas do auto, significa tamén que abrimos a porta a outras determinadas cuestións e que certos provedores ou certas pezas veñan pois de Marrocos. Iso que significa? Que se abriu esa liña do Porto exactamente. Entonces, iso non se hai que falar claro, por iso o empecinamento moitas veces, neste caso noso de comisións, cando decíamos vamos a sentarnos en torno dunha mesa todos, empresarios, sindicatos, entidades sociais, e vamos a falar do futuro de Vigo. Por onde pasa o futuro do Vigo? Evidentemente non pasa polo naval. O naval foi o que, como ti ben apuntabas, permitiu a eclosión e o crecemento desta cidade, pero non vai a ser o futuro desta cidade, porque por moi ben que vayan as cousas, non vamos a volver a ter 12.000 traballadores traballando no naval. E no caso do auto, esperemos que non peche ningunha empresa, esperemos que non sea así por as decisións de Citroën. Pero Citroën tamén tiña fai uns anos, se non me erro, preto de 10.000 ou 12.000 traballadores, e nestes momentos está en 6.000 traballadores. O sea, eu creo que moitas veces non se quere mirar o que está diante dos ollos, e non por iso vamos a evitar que pasen certas cousas. Sin embargo, a nivel industrial, seguramente, volvendo ao termo competitividade, seguramente China ou os países asiáticos fan moi difícil esa competitividade, porque sempre existe ese argumento, que en China fan máis barato. Solo un apunte. Esa razón é unha razón que non ten fin. É dicir, si moitos empresarios, entre eles a reforma laboral tamén propiciou eso, se moitos empresarios entenden que a productividade e a competitividade ten que ver cos salarios máis baixos, onde está o tope? Poñemos o tope nos salarios de Turquía ou nos de Corea, digo no sector naval, por exemplo, ou poñemos os de China, ou convertimos a España en Bangladesh e traballamos en naves todos é dicir, a solución non pode vir nunca por aí. Eu creo que máis razón que a que expón Meli de sentémonos xuntos, vexamos en que, porque digo eu que os sindicatos e os empresarios tamén, e as asociacións de empresarios tamén, sabremos algo do que vai isto do emprego, do que vai isto dos modelos de produción e dos modelos productivos. Entonces, como eso non se faga, é moi fácil seguir apostando pola construción, cando todo o mundo sabe que o mundo da construción é un mundo que vai ter moitos problemas para resurdir e non chegar nunca aos niveles nos que estuvo no ano 2004, ou 2005, ou 2006, e tamén pensar na industria, que por certo sigue xerando parados en Galicia. Quero dicir que, a pesar de que a señora Fátima Báñez di que a cousa vai moito millor, que se están xerando empregos, claro, a tempo parcial, sin dereitos, empregos de 2 horas, 3 horas que non che permiten pagar a bombona de butano e vas a seguir sendo pobre de solenidade na tua casa, pero eu quero decir que en Galicia os últimos 5 datos de paros registrados son paros ou datos negativos, igual que na cidade de Vigo, igual que na cidade de Ferrol. Poño sempre estes dous exemplos para que vexamos a evolución de dúas cidades industriais. Dos puntos ou dos espellos da competitividade no que queren que nos miremos por exemplo, a Alemania, e a Alemania eu penso que a nivel laboral tampouco é que sexa unha panacea. Existe o modelo dos mini-jobs ou os pequempregos, que os podemos chamar aquí en Galicia. É que en Alemania tes de todo, igual que aquí, tes xente que ten unhas condicións dignas e tes xente tamén que traballa en situación precaria, sobre todo a raíz das reformas que introdujo Schröder, que foi o que, bueno, mira tú, un socialdemócrata, mira tú por donde, foi o que ao final fixo unha serie de reformas e modificacións que introdujo en Alemania, pois bueno, a precarización no mundo de traballo, cousa que eles antes, sabes, non coñecían. Pero ademais, con respecto da productividade, e remato, que apuntabas, a ver, isto é unha pescadilla que se morde a cola, o decía Domingo, se non hai consumo interno non hai reactivación.
Entonces, as organizacións sindicais non sei como é, pero sempre éramos os agoreros, facíamos análisis moi negativos do emprego cando nos chamaban, e ao final é que somos os únicos que estamos acertando, e non somos unhas lumbreras, como digo eu, pero bueno, logo tamén hai certos empresarios que xa se están decatando da situación, e bueno, e hai algunhas multinacionais que se están traendo a produción para aquí, para España, e a están sacando de Bangladesh, de China, etcétera, etcétera, porque, bueno, se están dando conta de certas cuestións. Entonces, bueno, eu espero que todos poñan o seu graniño de arena, como digo, aporten certa sensatez, sabes, e ao final nos demos conta de que todos vamos a ser perjudicados, xa non só a clase traballadora. Se ao final recurrimos a ese tipo de modelo, como decía Domingo, de, bueno, nos convertamos aquí en China ou en Bangladesh, bueno, pois cada un que se agarra os machos. Alberto, deixame un segundo, vamos a facer unha pausa para a publicidade, enseguida continuamos, tes a palabra.